O Barrantes volverá a manchar a cunca por todo o alto neste 2022. Ribadumia recupera a festa do tinto ao 100% cunha edición semellante ás previas á chegada da pandemia entre o 3 e 5 de xuño. Vamos a facer a 49 edición da Festa do Viño Tinto e a exaltación das variedades autóctonas pois digamos cunha programación prácticamente completa, ou completa. Vamos a recuperar a normalidade, que eu creo que é o obxectivo principal, o obxectivo fundamental. Esa volta á normalidade tradúcese na recuperación dun formato no que non faltarán as casetas, a troula e a música coa volta a Barrantes das grandes orquestras e mesmo un concerto de Roi Casal. Tamén se recuperan as catas e a entrega de premios que, como antes da pandemia, terá lugar tras o xantar do Día Grande. Nas precatas, tamén como todos os anos, invitamos a todo aquel que queira asistir como para ver como se fan as catas. Son catadores que levan moitos anos e que están acostumbrados a catar, polo tanto, daí ten que salir o viño que vai levar o premio este ano. Para o Concello a recuperación deste evento supón tamén poñer de novo a Ribadumia no mapa festeiro, e non só iso, o alcalde tamén salienta o impacto que ten no turismo e na economía local. Neste sentido, David Castro aproveita para reivindicar de novo a legalización canto antes do tinto de Barrantes. Creo que é moi importante para os adegueiros, moi importante para os viticultores, moi importante para o sector hotelero e, polo tanto, este Concello, este equipo de goberno, vamos a seguir día a día. Traballando, presionando as demais administracións de rango superior, que son as que de alguma maneira teñen que dar o paso para inscribir esta variedade do tinto no rexistro de variedades autónomas de Galicia, non? Neste sentido, Ribadumia pon a ollada noutras rexións europeas onde xa se está a regularizar variedades híbridas como a do tinto de Barrantes. O alcalde entende que Galicia e España deben tomar exemplo deses casos para axilizar unha demanda tan histórica como precisa.